Moi bons días a todas e a todos, espero que todos estedes ben e moitas grazas por estar aí. Imos a dar comenzo á rolda de prensa habitual dos LUS ás 12 para presentar os acordos da Xunta de Goberno desta da mañán e despois contestarei as preguntas que se me formulen. Con relación á Xunta de Goberno se concederon diferentes licencias de obras e tamén diferentes modificacións. Por un lado, se autorizou unha ampliación de plazo para a licencia de obra dunha residencia en San Marcos da terceira idade que, lóxicamente, estuvo paralizada durante todo este tempo. Diferentes licencias de rehabilitación na cidade histórica, na Rúa dos Lagartos, na Rúa do Home Santo, tamén na Ruela de Conxo de Abaixo. Por último, se concede unha modificación a unha licencia solicitada no polígono de Fontiñas, entendo que é no polígono 2, que está afectada pola paralización temporal das licencias para albergues e residencias turísticas. Por tanto, se acepta a modificación desa licencia. Tamén se formaliza a cesión da parcela do Castiñeiriño, a cesión gratuita para a construción dunha residencia da terceira idade que será financiada e construída pola Fundación Amancio Ortega e xestionada pola Xunta de Galicia. Por último, xa cecais, tamén se conceden, se aproban diferentes licitacións vinculadas coa Casa de Mulleres Xoana Torres, en concreto coa súa xestión, tamén para un programa de formación en materia de igualdade de xénero que se desenvolverá nos centros educativos. E, por último, por urxencias, se aprobaron varias. Eu salientaría a aprobación da convocatoria de axudas para hospedaxe, hostelería e restauración que será presentada mañán polo concelleiro delegado da materia, Gumersindo Guinarte, por lo tanto, non vou entrar en esa cuestión. Tamén a proposta da xerencia de Tusa se aproba, digamos, unha normalización no funcionamento do transporte urbano que implica que se poderán utilizar todos os asentos, por lo tanto, todas as plazas sentadas se poderán ocupar de acordo coa mesma normativa de plazas de pé ata un máximo de unha por cada 2 metros cuadrados de autobús. Tamén se aprobou unhas instruccións relativas á fase terceira en terrazas e establecimentos de hostelería que calculo que serán colgadas hoxe mesmo na páxina web porque xa entran en vigor con relación a esta fase terceira. E no capítulo de sentencias judiciales ou actos judiciales salientaría a inadmisión por parte do Tribunal Supremo de un recurso contra o plan parcial do solo urbanizable delimitado número 16 en Arins. Bueno, isto foi basicamente o que dou de si a Xunta de Goberno. Se hai algunha pregunta sobre algunha destas cuestións a contestarei posteriormente. E, mentres tanto, irei contestando as preguntas que se teñan formulado e que iría dar a lectura ás mesmas. Non, da cadena SER. Que lle parecen as críticas da oposición ao anuncio de licitación de contratos? Din que é propagandístico. Dende Compostela de CBNG entenden que o contrato da auga condiciona ao Concello durante demasiados anos e supón renunciar á xestión directa. Ben, dúas cuestións. A primeira, hai que lembrar que ainda no pleno pasado discutimos unha petición da oposición que reclamara que se fixera público o plan de contratos. Resulta un pouco extraño que o xoves pasado exixiran que se fixera público o plan de contratación e que hoxe, polo que se ve, xa non lle satisface tanto. En todo caso, é importante que o plan de contratación para este ano está feito público e, efectivamente, é dun importe excepcional, consecuencia da situación excepcional que ven atravesando o Concello de Santiago con prácticamente todos os contratos vencidos. Nos esperamos que isto permita, hacia mediados do ano que ven,
contar cunha situación básicamente normalizada desde o punto de vista contractual. En segundo lugar, xa o salientei outro día, estes contratos van a permitir dúas cousas. Por un lado, unha mellora notable na prestación de servicios públicos que se están prestando dun xeito obsoleto, pois con autobuses en condicións inaxeitadas, porque teñen máis de 15 anos, pois na recollida de lixo con contenedores de basura que son un desastre porque teñen máis de 15 anos, con camións que non anda ben porque teñen máis de 15 anos, por lo tanto, permitirá unha renovación completa dos servicios e do material co que se prestan. No caso da auga, é un tema que é obxecto de debate. O pragmatismo se impón. Na rede de auga de Santiago temos que acometer un investimento nos próximos 6 ou 8 anos sin contar a Edar de Silvouta, repito, sin contar a Edar de Silvouta. A Edar de Silvouta sería a parte que podemos evaluar en torno a uns 100 millóns de euros. Eso está fora da capacidade inversora do Concello de Santiago, cousa que saben perfectamente todos os grupos. Por lo tanto, para financiar esos investimentos, que unha parte moi importante vai ir á zona rural, e o compromiso suscrito por todos os grupos de estender a auga e o saneamento a todas as parroquias do rural, pero outra parte non menos importante, ten que ir a renovar a rede no casco urbano. Temos moitas redes que son dos anos 60 e 70, na cidade histórica, todo o barrio de Vite, en algúns casos, no caso de barrio de Vite, de fibrocemento. Temos instalacións que se quedaron bastante obsoletas, por exemplo, a propia planta de tratamento de auga que recolle auga do río Tambre e a reparte a cidade, que vai requerir investimentos moi importantes que estenden a capacidade inversora do Concello. Por lo tanto, necesitamos, ou eso entendemos nós, un socio privado que anticipe unha parte significativa deste investimento, non menor de 60 millóns de euros, e na medida do posible que se acerque ou supere os 80 millóns de euros. Todas cuestións porque o Concello, con cargo ao seu presuposto, terá que facer frente a investimentos derivados da EDAR e a diferencia que se produzca. Por tanto, isto condiciona de alguma maneira a decisión que temos que tomar. Se temos que buscar un socio privado, o sistema máis habitual é a través, lóxicamente, dun sistema concesional. Evidentemente, hai temas que se teñen que modificar. Un é reforzar significativamente a capacidade de control do propio Concello, tanto a través da figura do responsable de contrato como da creación dun servicio administrativo potente dedicado á supervisión e control dos contratos. E, por último, o plazo. Por que 20-25 anos? Pois porque hai que facer un investimento notable e non sería razonable repercutilo en 10 anos, por poñer un exemplo. Primeiro, porque non é razonable, porque a vixencia desos orzamentos está por encima dos 25 anos, é dicir, a sustitución de boa parte da rede actual de augas por unha nova rede de PVC ou de outros materiales ten que garantizar unha vida útil non inferior a 30-35 anos. A renovación da estación de tratamento ten que ter unha vida útil non inferior a 30-35 anos. Por lo tanto, se a vida útil do investimento é de 30-35 anos, o que non ten sentido é repercutir a amortización en 10, porque iso provocaría un incremento desorbitado das tarifas. Por tanto, lógico é repercutilo en un plazo máis razonable, que entendemos que podía ser 20 anos, prorrogable a 25. Por lo tanto, creemos que a nosa proposta, ou a idea sobre a que traballamos, é absolutamente ponderada, razonable e a máis beneficiosa para os intereses da cidade de Santiago, e, por lo tanto, a sostemos e a defendemos. En todo caso, as experiencias que temos de municipalización de servicios
e canto queira falamos delas, non son precisamente excesivamente ilusionantes para seguir emprendendo ese camiño. Outra pregunta? Tamén Ainhoa, que agarda desta fase 3 da desescalada? Pois dúas cousas. A primeira, proseguir coa normalización da vida ciudadana e, por lo tanto, coa reactivación da economía local, coa mellora das condicións de vida dos ciudadanos, coa recuperación de emprego e, en segundo lugar, e por enriba de todo, que non haya ningún paso atrás, é dicir, que non teñamos ningún disgusto que nos obrigue a retroceder ou a ralentizarnos en esta fase. Paula da Cope, o Concello abrirá parques infantís ou ten algunha data para facelo? Tamén quería saber cando se vai recuperar ao 100% o servizo de transporte urbano, se o aforo seguirá limitado e cando se vai permitir a recarga de tarxetas dentro do propio autobús como reclaman algúns usuarios. Bueno, son moitas preguntas, va. Intentaré contestar as tres e non olvidarme de ninguna. Un saludo a Ainhoa e a Paula, por certo, que me he olvidado de facelo. Vamos a ver. A primeira, cando se van a abrir os parques infantiles? Tomaremos unha decisión ao longo destes días. Non preveo que sea antes do 25 de xunio e tampouco cando é luz. O fin de semana. Non preveo que sea antes do fin de semana situado no entorno do 24-25 de xunio, nin preveo que sea máis tarde do 1 de xulio. Por lo tanto, en ese escenario iremos vendo como podemos recuperar a apertura dos parques infantiles. Plena recuperación do transporte urbano. Ben, no transporte urbano o crecimento da demanda está sendo lento. O teño falado nestas comparecencias que mentres que a recuperación do transporte privado está en torno a parámetros próximos xa ao 70%, a recuperación da demanda de transporte público urbano está en parámetros do 23%, 24%. É dicir, vai a un ritmo máis lento. Nos prevemos a recuperación da normalidade o entorno do 1 de xulio. E, mentras tanto, iremos con unha recuperación paulatina, pero estaremos atentos aos datos que nos van ofrecendo. Terceiro, o tema da recarga. Bueno, espero que eso tamén para o 1 de xulio este resolto e antes nos gustaría abrir puntos de recarga en determinados centros socioculturales para facilitar que as persoas poidan facer recarga. O que tamén quero decir é que me gustaría que na medida do posible se asente e nos acostumbremos ao pago con tarxeta. Creo que eso, por razóns higiénicas e por razóns de operatividade do servicio, sería moi positivo. Mais preguntas? Ramón de Onda Cero. Teñe dentro o Concello constancia de como está a situación no pagamento dos ERTEs dos traballadores na área de Santiago? Non, nós non temos esa información. Como é sabido, o pagamento dos ERTEs depende da Administración Central do Estado e as oficinas de empleo dependen da Xunta de Galicia. Nós sabemos que se están pagando, pero tamén sabemos que hai persoas que aínda non o cobran. O dato máis significativo que tuvemos son das 97 familias que ao longo do mes pasado se deron de baixa no ticket especial de compra porque precisamente xa están cobrando os ERTEs, pero en todo caso está sendo unha evolución demasiado lenta para o noso gusto. Rosa da Voz. Santiago é o municipio coa inversión máis baixa da provincia en obra pública. Como explica esta posición? Vamos a ver, en primeiro lugar, eses datos non son nosos, nin estou moi seguro de que coincidan cos nosos. É un dato que fai pública unha asociación de empresarios. En todo caso, a explicación iría porque no mes de marzo se aprobou os orzamentos e no mes de marzo se suspenderon e paralizaron todos os procedimentos de contratación. Isto deixou bloqueada a contratación en Santiago no primeiro cuatrimestre. Pero podo asegurar a Rosa que esa situación xa non é correcta a día de hoxe. Hai xa contratos que xa saliron a licitación, como son, por exemplo, o de Concheiros, outros están salindo a licitación e outros salirán a licitación para o luz que ven. Por lo tanto, estou convencido que a día de hoxe
xa non son certos os datos en absolutos, en valores absolutos, pero tampouco en términos relativos, e conto con que ao longo deste mes as obras licitadas polo Concello de Santiago superen os 4 millóns de euros. E tamén de Rosa, a que obedece esa sentenza do Supremo da Xunta de Goberno Local? A sentenza de inadmisión, bueno, porque había unha sentencia favorable ao Concello con relación ao plan parcial do Sub-16, que ditada polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, a parte privada é a que presentou o recurso. Os recursos de casación no Tribunal Supremo, habitualmente o 70% non son admitidos a trámite. É bastante habitual que non sean admitidos a trámite, porque nos recursos de casación, en realidad, o Tribunal Supremo non entra a valorar os feitos obxetos de recurso, senón se hai unha aplicación contradictoria da lei. É dicir, actuar no que se di en interés de lei. Por lo tanto, tasa bastante os casos. Por lo tanto, non nos sorprende, mas no sentido que significa que isto definitivamente fai que a aprobación definitiva do plan parcial do Sub-16 cobra plena vixencia. Está escribindo Paula da Cope. Esperamos un minutín. Pois esperamos a Paula da Cope. Imos ben de tempos. Levamos 16 minutos, bueno, estamos mellorando moitísimo. A pregunta é si polo horario do bus en Santiago, se 1 de xullo será horario de verán. Sí. Vexo a Paula moi posta no tema do transporte público. Será co horario de verán. Os novos horarios dos autobuses, porque moita xente vai empezar a volver aos postos de traballo. A partir do 1 de xullo será horario de verán. Mentras tanto, nós estamos facendo un seguimento diario dos aforos. E, polo tanto, a instrucción que ten TUSA é, na medida en que a demanda vaya alcanzando un porcentaxe razonable, e especificamente nas líneas onde se vaya alcanzando ese porcentaxe, xa ir reforzando o servicio para poder prestar atención. Pero volvo a repetir, os datos que temos, se non me equivoco, do xoves, o último dato que eu teño é do xoves da semana pasada, penso que os datos do BRS os recibiremos esta mañá, e nos indicaban unha utilización do 23% con relación aos datos de antes da crisis. Por lo tanto, estamos ainda en un nivel de recuperación moi baixo. Xosé da Radio Galega, que previsión hai para a apertura dos locais de ocio nocturno? A pasada semana os concelleiros falaban dunha anticipación dos horarios de apertura. En que consistiría este novo horario e como se aplicaría? Eso xa o estudiaremos. A apertura dos horarios de ocio nocturno, eu entendo que ao entrar na fase 3, penso que xa é aplicable a partir de hoxe coas limitacións que establece a orde ministerial. Por lo tanto, eu creo que os locales de ocio nocturno en fase 3 xa poden abrir con moitas limitacións de aforo e con moitas limitacións porque, por exemplo, as pistas de baile non se poden habilitar. E, no seu caso, teñen que ser ocupadas por mesas. Nada máis. Moitas gracias a todas e a todos. Pois damos por rematada esta rolda de prensa e que teñades un feliz día.